O recinto Ceiral Manuel Vila rexistrou unha entrada de máis de 12.000 visitas na 31ª edición da Feira de Mostras de Muimenta. Creemos que en esta zona, como unha zona das máis gandeiras da provincia de Lugo, que é un escaparate moi importante, tanto en maquinaria como, sobre todo, no sector gandeiro, que é o máis importante nesta zona. Maquinaria agrícola, gandería selecta e mesmo artesanía son os reclamos da Moesmo. Aquí un pouco vivimos todos do que é a agricultura e a ganadería, pero, bueno, afecta todo a parte de artesanía, a parte de maquinaria, un pouco para todo. A ela acoden as mellores ganderías da provincia. Pozo de Lugo e Rei Miñotelo da Pastoriza foron nas explotacións que acadaron os principais recoñecementos. O ano pasado aquí xa foi vaca gran campeona. Destacou bastante xa na súa sección, despois foi campeona intermedia, despois no gran campeonato tamén o conseguiu, unha vaca que ven de quedar vaca intermedia do campeonato de España o pasado mes en Santander. E o ano pasado foi tamén vaca gran campeona de Galicia. Un dos certames que espertou maior expectación foi, sen dúbida, o de manexo de gando, en especial a sección de menores de 9 anos de idade. Elena ten tan só 2. Moi bona vaca. Con unha xatiña pequeniña, levábamola a pasear un pouquiño todos os días, ela estaba encantada. O concurso é unha iniciativa do Club de Mozos Gandeiros de Galicia. A xata non se portou ben e foi moi difícil. Ten 7 anos, bueno, está iniciando un pouco no tema da ganadería, porque somos gandeiros, para ir empezando a familiarizarse un pouco cos animales, pois empezan a manejar así xa desde tan noviños. E a verdad que, bueno, como son como esponjas, pois recollen todo o que se lles di e o demostran na pista. En Moesmo dan os seus primeiros pasos, e no futuro... Se ela lle gusta, sí, claro. A Fundación TIC e o Centro de Artesanía e Deseño de Lugo non faltaron a cita coa Moesmo.